Bueno, Ruxo aquí chamábanlle Amparo. Ella, moitos chamábanlle a bruja, pero se fora. E eso non che daba el resultado no mismo día, tías que al outro día, porque ella igual anoitecía aquí encima deste pico que chaman el Campo de Aballos, que aínda era parente da muller de Pereda dese que hai aí pa allá. E a esas horas seguía pa Brañavara de noite. E cando andaban aquí os lobos a rabaños, que non é dicir que había un solo nin dous, andaban a rabaños porque cando puxen eu os ternín a primeira vez, se houbera 40, non fían máis paseo, que estaba todo, como había neve, estaba todo pataricao dellos. Cayeron esas dos lobas e saliu un que hai en Lebredo e eu desde cova pa baixo, con ellas, coas pieles, e empezaban en San Isidro a aullar, e un cordón, seguían aullando hasta aquí el Chao dos Peneos, pol cordal abaixo, pero sabías fijamente que non tía tempo de ir de allí aquí. Aullaban uns, contestaban outros. En todo eso. E ella, aunque fose a cualquier hora da noite, iba pa casa e non tía medo a nada, nin a lobos, nin a outra cousa. Aí está. E o vez un de Braña de Sella ou de a Ronda trazou de meterlle miedo, porque deixaba un farol escondido, e ella seguía lo della e non fexo caso, pero en cuanto se desviou, entroulle un miedo que dixo que podías pasar por allí todas as noites, que ella hallou que non volvía. Aí está. Iso algo de contenido tía.